En mi ilustrísimo amigo, Paula Cons quere achegarnos a historia de paixón entre Emilia Pardo Bazán e Benito Pérez Galdós. Creo que é unha película moi sensual, cunha carga erótica e, de feito, nun dos paxes se me acercou xente e me dixo que tiña calores. O sea, así, tal cual. Que me pareceu o piropo máis maravilloso. Eu creo que a peli ten esta cousa que se nos atribúe a moitas directoras españolas últimamente, que é esta cousa como táctil, non? Táctil, sensorial, e eu creo que iso sí que o ten, e eu creo que o acto sexual pois ten que sacarse do falocéntrico, digamos, e que hai moita sexualidade pois no roce, nas pieles, nas respiracións, e eu creo que eso sí que o ten porque está continuamente planeando sobre a peli a sensualidade e o acto, non? E hai como moitos conatos e moitos momentos. Este filme escapa deliberadamente desa faceta clásica que poderíamos esperar dunha película de época, pero esa etiqueta fixo que para a directora fora complicado atopar financiación. O público que lle diría que é unha película super entretenida, super accesible e moi bonita, no amplo sentido da palabra. Efectivamente, eu creo que ten apostas estéticas como rompedoras, pero que non te botan para atrás, sino que te levan cara adiante, non? O sea, todo intentouse que fora todo contrario a algo clasicón, senón algo orixinal. Eu, pois, moitos compañeiros e amigos que a foron ver xa algún festival, pois me dicían, claro, a ver, Paula, íamos dicindo, bueno, a ver, esto, vaya, el ladrillazo, e claro, dicían, hostia, pero isto é entretenidísimo, isto é unha delicia.